Bos días a todos. Moitísimas gracias pola súa presencia. Vimos de manter unha nova reunión do Goberno de Galicia, o Goberno en funcións. Probablemente, previsiblemente, será a última reunión antes de que ao longo do mes de agosto se constitúa o Parlamento e se elixa o presidente da Xunta que ten a obriga de nomear o novo Goberno de Galicia. A situación da pandemia sigue sendo no sentido amplo da pandemia, tanto a pandemia sanitaria como a pandemia económica, a que centrou as decisións do Goberno da Xunta. Tamén se abordaron iniciativas, insisto, económicas e sociais que están afectando a pandemia sanitaria. Pero, como ven sendo habitual, empezamos polo resumo da situación sanitaria que estamos tendo na Comunidade Autónoma. Neste momento, no conxunto da Comunidade Autónoma, con data de onte, había 260 casos activos, dos cuales un se atopa na unidade de cuidados intensivos, 9 en hospitais, en planta, e o resto nos seus domicilios. Por tanto, esta é o minuto resultado desta pandemia en Galicia. Como digo, 260 casos activos, un nunha UCI nun hospital, 9 en 9 camas hospitalarias, 9 ingresos, e o resto, por tanto, prácticamente 251 están dos 260 no seu domicilio, seguindo o tratamento axeitado. A incidencia acumulada, que é o rango no que nos comparamos todas as rexións do mundo, que damos información á comunidade científica internacional. A incidencia acumulada nos últimos 14 días por 100.000 habitantes é de 6,85 casos diagnosticados, mentras que a media do conxunto de España é 8 veces máis. Exactamente 51,1% de casos diagnosticados por 100.000 en media de española fronte aos 6,85 en Galicia. Nos últimos 7 días tamén se mantén unha enorme diferencia. En Galicia estamos no 4,4 e en España está no 27,4. Esta é a situación, o momento que estamos a atravesar en Galicia. Non temos ningún positivo nas residencias sociosanitarias despois de completar o segundo cribado. En total fixéronse nunha segunda oleada 22.285 probas PCRs aos residentes, todas elas sin positivos, e outras 15.344 aos traballadores. Neste caso, deu un positivo de, concretamente, un traballador na Mariña, que, como saben, xa é coñecido este positivo, que está illado e que non presenta, en principio, maiores complexidades, polo menos cos datos que teño neste momento. Galicia, por tanto, está nunha situación comparativamente moi boa en relación co ranking de número de casos por 100.000 habitantes nos últimos 14 días, se mire en España ou se mire no conxunto da Unión Europea. En España, quero recordar que somos a segunda comunidade autónoma con menor incidencia da COVID,
por 100.000 habitantes nos últimos 14 días. Pero é evidente que o virus sigue activo, que esta situación pode mudar a peor nas próximas semanas, nos próximos meses, sin dúbida, e, por tanto, non podemos relaxarnos, senón o contrario. Así o trasladarei mañá na conferencia de presidentes que vai a ter lugar na Rioja, onde Galicia vai a participar. Vamos a trasladar que as comunidades autónomas participen no Fondo de Recuperación para que o reparto sea acorde cos criterios do sistema de financiamento autonómico vixente en España desde fai unha década. Non pode ser, por tanto, que se repita o que pasou co Fondo COVID, dos 16.000 millóns de euros, que, como saben, o Goberno deixou sin efecto os criterios do sistema de financiamento e tamén deixou sin efecto os criterios no reparto do fondo sanitario, que é o maioritario dos propios criterios do Ministerio de Sanidade, e improvisou unhos criterios por parte do Ministerio de Facenda que non son compartidos pola inmensa maioría das comunidades autónomas que saliron prexudicadas para financiar a outras 2 ou 3 comunidades que saliron claramente beneficiadas. E tamén imos solicitar información sobre o escenario financiero e orzamentario para o ano 21. E é que neste momento descoñecemos ningún dato, todos os datos descoñecidos para poder elaborar as contas públicas do presuposto do ano 2021. Descoñecemos a regla de gasto, a previsión de déficit público, as cuantías e as aportacións a conta, en definitiva, todas as contas públicas de todas as administracións públicas españolas, locais, autonómicas, provinciais, están bloqueadas por falta de coñecemento das magnitudes macroeconómicas presupuestarias para o ano 2021. Por tanto, isto centrará, sin dúbida, a postura da comunidade autónoma. En relación coas cuestións sanitarias, tamén solicitaremos ao Goberno, que vimos solicitando desde fai tempo, non creo que se deba de improvisar nos temas de sanidade no ámbito dunha pandemia. Por tanto, a nosa proposta desde fai meses sigue sendo ter unha normativa sanitaria específica para que as autoridades de saúde pública das comunidades autónomas podamos actuar con seguridade xurídica e con criterios de saúde pública por riba de calquer outro condicionamento e non estar sometidos ás autorizacións xudiciais que ás veces dificultan a toma de decisións sanitarias. Isto é unha cuestión que nos parece fundamental. Non entendemos o empecinamento de que as comunidades autónomas non teñamos legislación de saúde pública dabondo para cumprir as nosas responsabilidades en materia de promoción e prevención da saúde cando estamos falando dunha pandemia e dunha enfermedade infecto-contagiosa de declaración obligatoria. Estamos, por tanto, insisto, ante un vacío legal que solamente se pode solucionar a través de estados de alarma, que para iso hai que convocar as Cortes Xerais, sometelas á aprobación e, como comprenderán, non vamos a estar así durante os próximos anos, porque isto sería tanto como estar en un vacío legal a conciencia por parte do Goberno central, e iso supón incurrir en unha responsabilidade, en unha negligencia que espero non continúe. Vamos a seguir traballando e colaborando co Goberno de España para seguir facilitando toda a información, seguir facilitando as nosas propostas, e creo que tamén é necesario, en segundo lugar, ter un plan de rebrotes, ou un plan de brotes, en sentido estricto, común para todas as comunidades autónomas, donde haxa determinadas autonomías nas tomas de decisións, pero onde haxa criterios homogéneos para non ter 12 planes de brotes e 12 fórmulas de actuar nunha única nación. Unha cousa é ter unha nación descentralizada e outra cousa é ter unha nación descoordinada. E entendemos que nunha pandemia a coordinación é un principio básico e fundamental para ordenar, en primeiro lugar, a saúde das persoas e, en segundo lugar, os impactos económicos que supón a pandemia continuada. En relación cos asuntos que aprobamos hoxe no Consello, precisamente vamos a iniciar unha experiencia piloto. Veremos si resulta ou non resulta, con que contido resulta, si pode ser ou non sometida a consideración do Consello Interterritorial, pero nos parece que estamos en condicións tecnolóxicas para iniciar unha experiencia piloto, o que vimos a chamar o sistema PAS-COVID. Sería unha aplicación, insisto, voluntaria, que empezamos cunha experiencia piloto nun grupo pechado de persoas no mes de agosto e veríamos si procede a partir do mes de setembro e seguintes a posibilidade de implementarla en Galicia previo ao coñecemento do Goberno central. Como digo, unha aplicación
que se podería descargar nos dispositivos móviles, que empezaría a funcionar como proxecto piloto en agosto e, no seu caso, a partir de setembro ou nos meses seguintes podería estenderse á población, que facilitaría a xeración de alertas aos contactos indicados polo usuario en caso de dar positivo nunha proba PCR. E ofrecerá tamén, por suposto, a todos os usuarios de ese aplicativo toda a información da pandemia en tempo real no seu móvil, no seu operativo, tanto a nivel municipal, a nivel provincial, a nivel autonómico, todos os consellos, as recomendacións e todos os datos que a Consellería de Sanidade puxera a disposición desta APP. Como digo, esta APP supón o mantenimento da privacidade e carácter voluntario para as persoas que decidan descargala ou non descargala. Por tanto, esta é unha proposta que vamos a implementar cun número pechado de persoas que voluntariamente queran introducirse no mes de agosto nesta novo aplicativo PasCovid e despois veríamos en outono si se extende a toda Galicia e, por suposto, a comentaríamos co Goberno central. Outros asuntos para reactivar a economía. Actualizamos o pagamento de casi 3,620.000 euros anticipos ás empresas concesionarias de transporte interurbano de viaxeiros por estrada, mentras non chegue o fondo de 25 millóns de euros comprometido polo Ministerio de Transportes para Galicia. Anticiparíamos, pois, esta cuantía, máis as que xa temos anticipadas, anticiparíamos 6 millóns de euros dos 25, co obxecto, polo menos, de aliviar os problemas de disminución drástica do transporte interurbano, igual que do transporte urbano en Galicia. Dúas novas liñas de axudas enmarcadas dentro do Plan de Reactivación Económica que suporá un investimento de 18 millóns de euros. Estas son as cuestións económicas, máis as cuestións sanitarias, e paso a relatarlles as ordinarias. Autorizamos o decreto polo que se aproba o cambio de titularidade a prol do Concello de Nigrán do tramo da estrada autonómica que une Nigrán con Panxón, exactamente a rúa Otero Pedrallo e a rúa do Mariñeiro. Son acordos entre o Concello e a Xunta de Galicia. Neste Concello levamos investidos máis de 3 millóns de euros en materia de seguridade da rede autonómica de estradas o seu paso por Nigrán. Fixemos un importante esforzo inversor. Tamén recentemente estamos executando sendas na zona de Monte Lourido, en Priegue, nas proximidades do enlace entre Gondomar e Ramallosa, e vamos a seguir traballando nos reforzos do firme, pero, dado que hai acordo, pois trasladamos estas calles para que ingresen no patrimonio municipal unha vez sexan conservadas a partir do momento polo Concello de Nigrán de conformidade coa Xunta de Galicia. Pasamos a falar do medio rural. Modificamos a prórroga cun convenio coa Fundación Juana de Vega para a estrategia de dinamización do sector lácteo galego. Este convenio o ampliamos, estaba previsto facelo para o ano 20, o ampliamos o ano 21. E vamos a estudar dúas cuestións. A primeira, estudo de custos de produción das explotacións leiteiras de Galicia. Esta necesidade se veu acrecentada como consecuencia da entrada en vigor do Real Decreto Estatal que establece o prezo pactado entre o produtor e o seu primeiro comprador debe de cubrir os custos de produción. Por tanto, vamos a facer un estudo independente con esta fundación que está acreditada no ámbito do sector primario e no ámbito da paisaxe para facer un estudo dos custes de produción das explotacións leiteiras galegas que tamén servirán, por suposto, para todos os profesionais deste sector lácteo que somos pioneiros en España e dentro das 10 rexións máis importantes da Unión Europea. E, en segundo lugar, vamos tamén a desenvolver unha normativa reguladora para unha nova marca de calidade como é leite de pastoreo. Trátase de unificar criterios para evitar confusión ao consumidor e a consecuente perda de credibilidade. Ademais de leite 100% de Galicia, vamos a introducir tamén unha submarca leite de pastoreo que nos parece, a efectos do consumo, do consumidor máis exixente, que poda ter unha mensaxe para poñer en valor o leite de Galicia. Por tanto, ampliamos o convenio ao longo do ano 21 e ampliamos de 120 a 195.000 euros a cuantía do mesmo. Outras cuestións no caso de protección de menores. Estamos promovendo o acollemento familiar, en especial o que se coñece como acollemento en familia extensa,
que é unha modalidade de protección á infancia prioritaria para o Goberno galego, xa que permite que membros da súa propia familia se fagan cargo temporal das nenas e dos nenos que estean baixo a guarda ou custodia da Xunta de Galicia. No ano, de feito, temos baixo guarda e custodia menores tuteladas 2055 neste momento. Dentro destos, 713 menores están en familia extensa, o que supón o 68% total de acollementos. Vamos a seguir insistindo e a tal efecto asinamos un convenio con Aldeas Infantiles SOS Galicia para financiar as axudas que dende SOS Galicia se están dando ás familias acolledoras de estos nenos e nenas, parentes, estamos falando de familia extensa, por lo tanto de familiares, non os pais e as nais, pero sí os seus tíos ou os seus avós. En definitiva, se trata de que esta ONG, Aldeas Infantiles SOS Galicia, poda ter recursos para traballar coas 130 familias que están tuteladas por SOS Aldeas Infantiles, basicamente na provincia de Pontevedra. Son 130 do total de 713 os que forman aldeas infantiles e a tal efecto firmamos un convenio de 173.000 euros financiado pola Xunta de Galicia e 247.000 que aporta Aldeas Infantiles. Total, 420.000 euros. Estamos nunha dinámica ascendente. Empezamos con este convenio no ano 13. Daquela chegábamos solamente a 16 menores. Hoxe chegamos a 130 menores. Por tanto, penso que esta idea que empezou na provincia de Pontevedra se está extendendo, se está ampliando a Galicia e iso nos parece unha boa noticia para os menores tutelados pola Xunta de Galicia. Na páxina educativa, temos xa todos os datos do informe PISA 2018, que é o último informe que existe. Acaban de salir os datos de competencia lectora e isto o que acredita que os resultados do alumnado galego no informe PISA 2018 sitúan o sistema educativo galego como o de maior rendemento educativo académico promedio de España. Por tanto, hai que felicitar, en primeiro lugar, os alumnos e as alumnas que fixeron un enorme esforzo, e así o acredita o informe PISA, tanto en matemáticas, en ciencias como en comprensión lectora. Por suposto, os profesores, que son realmente os artífices de estas capacidades, e tamén as familias que, lóxicamente, teñen responsabilidade na formación dos seus fillos ou das súas fillas. Por tanto, Galicia é a primeira comunidade autónoma en rendemento académico promedio de España e o ensino na nosa comunidade autónoma continúa a ser o máis equitativo de todos os países e comunidades autónomas con resultados similares. Isto é o que acredita o informe internacional PISA. Considerando os resultados globais nas tres competencias, ciencias, lectura e matemáticas, o rendemento promedio en PISA 2018 sitúa a Galicia no primeiro lugar de todas as comunidades autónomas, superando o rendemento promedio de España en 21 puntos, o rendemento da Unión Europea en 10 puntos e o rendemento da OCDE en 13 puntos. Isto nos sitúa ao nivel de países como Irlanda, Reino Unido, Eslovenia, Nueva Zelanda, Suecia, Países Baixos, Dinamarca e Alemanha. En PISA 2018, Galicia está 27 puntos en ciencias e 17 en lectura e matemáticas por riba da media de España. En 21 puntos en ciencias, 7 en lectura e 9 en matemáticas por riba da media da OCDE. Estos son, como digo, os resultados dos que comprenderán que nos sentimos especialmente satisfeitos. Si facemos un repaso polos tres hitos que mide o informe PISA en competencia científica, Galicia está en 510 puntos, a primeira comunidade autónoma de España nos resultados de competencia científica. Nos sitúa por riba da media de España, que está en 483, e por riba da media da OCDE, que está en 489. E a niveles de países cunha enorme marca en tecnoloxía como Alemanha, Austria, Países Baixos e Corea do Sur. Isto supón un crecemento de 4 puntos con respecto ao ano 2009, fronte a baixada da media de España de 5 puntos. Competencia matemática. Galicia obtén os mellores resultados da súa historia en PISA 2018 con 498 puntos. Por riba da media de España, 17 puntos,
España está en 481, e da OCDE en 9 puntos, está en 489. E a nivel outra vez dos países como Alemanha, Austria e Portugal. Deste xeito, medramos 9 puntos con respecto ao informe PISA do ano 2009 e escalamos 5 puntos no ranking de comunidades autónomas. Producto de que? Entendemos que producto de fomentar as competencias STEM entre o alumnado, implantación do bacharelato de excelencia en ciencias e tecnoloxía e os clubs de ciencia, que hai en 119 centros. E tamén no reforzo de 2 horas de matemáticas no currículum de primaria e 1 hora en ESO dende o ano 2014. Hai moitos cursos en ESO e en primaria de 1 hora diaria, 5 horas a semana en matemáticas, porque incrementamos no ano 14 2 horas de contidos matemáticos e, por tanto, se empeza a notar xa nos informes internacionais. Ademais, configuramos como asignaturas libres de configuración autonómica, programación, xadrez e robótica. E, por tanto, entendemos que iso tamén axuda, ademais de 2 horas máis de matemáticas a semana. E, por último, en competencia lectora, Galicia se sitúa en 494 puntos, como terceira comunidade autónoma, detrás de Castela, León e de Asturias. O sistema educativo galego está 17 puntos por riba do promedio de España e 7 puntos por riba do promedio da OCDE e 5 puntos por riba do promedio da Unión Europea. Isto é en competencia lectora. Por niveis de rendemento, Galicia é a segunda comunidade autónoma mellor situada, só por detrás de Castela e León, e con respecto ao ano 9 subimos 8 puntos. Na competencia tamén se mide o nivel de equidade, e o sistema educativo galego é o máis equitativo de entre os dos países e comunidades autónomas cunha puntuación media en rendemento de lectura similar a Galicia. Isto que quere dicir? Que Galicia é a terceira comunidade autónoma na que menos influe ser un estudante desfavorecido económicamente na competencia lectora. Isto é importante, sin dúbida. En lectura, no referido ás diferenzas nos resultados pola titularidade dos centros educativos, público ou privada, tampouco é significativo. Por tanto, estamos, nunha situación que no ano 18, en ese ano 18 quedamos en primeiros de España, e como comprenderán, pois é todo un orgullo, en primeiro lugar, para os nosos alumnos e as nosas alumnas, para os profesores e para as familias. Falamos de emprego. Dentro da xenda de emprego temos unha aposta por persoas desempregadas que se contraten en entidades sin ánimo de lucro. A tal efecto, dedicamos 8 millóns e medio de euros e podemos contratar a 500 persoas desempregadas por entidades sin ánimo de lucro. Serían contratacións de 9 meses a tempo completo e preto de 170 asociacións que están inscritas no Rexistro Único das Entidades Prestadoras de Servicios Sociais poderán acollerse a este programa que incrementa o seu orzamento un 3%. O importe medio por entidade estará en 51.000 euros e o importe medio por traballador en 16.440 euros. Vamos a priorizar aquelas entidades que leven varios anos sin chegar a estas subvencións. Por tanto, as entidades pequenas, porque entendemos que hai que ser equitativo tamén, ás veces, pedirlle esforzos ás entidades máis numerosas. En relación con asuntos COVID e reactivación económica, o primeiro deles, actualizamos as 3 guías de habilitación electrónica de procedementos administrativos no sector público autonómico, co fin de mellorar, simplificar e ampliar a atención á ciudadanía. Estamos vendo, lóxicamente, cada vez con maior intensidade a utilización da administración electrónica. Pois o que vimos a facer é actualizar 3 guías. A Guía Xeral para Habilitación Electrónica, a Guía de Textos Normalizados e a Guía de Formularios Normalizados. Son guías que empezaron no ano 14 e que agora ten a terceira actualización aproveitando o maior incremento da administración electrónica en Galicia, así como 2 leyes que saliron dentro do ano 14. Unha lei orgánica do ano 18 de protección de datos personais e garantía de dereitos digitais e a lei 4 do ano 19 de administración digital de Galicia. Por tanto, se inicia unha denominación que se chama Carpeta Cidadá da Xunta de Galicia. E esta carpeta que ten os nosos datos administrativos facilitará a forma máis sinxela de relacionarlos coa Administración Autonómica
por parte dos cidadáns, empresas e autónomos de Galicia. Se recollen nas guías dereitos establecidos na normativa vixente, se afondan os dereitos de acceso, rectificación, cancelación e oposición, se establece o dereito de portabilidade, o cidadán ten dereito a que os seus datos sexan transferidos a petición súa a outra empresa, se así o solicita a Xunta de Galicia. Tamén o dereito de limitación do tratamento, pode solicitarse que os datos sexan usados só para determinadas finalidades e non para outras, ou o dereito ao esquecemento. Pódese solicitar que a Xunta de Galicia borre toda a información relativa a un cidadano. Por tanto, estes son dereitos que se inclúen na actualización das guías. Tamén se establecen como novidades a obrigatoriedade do estudantado universitario e dos autónomos a relacionarse de forma electrónica, exclusivamente de forma electrónica, coa Xunta de Galicia. E tamén se incorpora nas guías a figura do delegado de protección de datos de cada consellería, para que haxa interlocutores en cada consellería en relación á protección de datos, dado o número de datos que se custodian na Administración autonómica. Seguimos temas económicos que teñen que ver coa COVID, materia de transporte. A Galicia teñen que chegar 25 millóns de euros do Fondo Nacional de Transporte pola disminución dos ingresos das empresas de transporte público e a tal efecto que facemos hoxe é anticipar 3.620.000 euros, 3.620.000 euros de anticipo con cargo á Xunta de Galicia. Esta é a segunda vez que anticipamos. Se trata de financiar o impacto brutal que están tendo as empresas que tiveron todavía con maior intensidade entre o 14 de maio e o 20 de xuño deste ano 20, que foi o que durou o estado de alarma decretado polo Goberno Central. Durante este tempo, a reducción media no volumen de usuarios chegou ao 95%. Por tanto, nos fixamos nas empresas que teñen contratos de transporte sin compensacións de obriga de servicio público, é dicir, daquelas que solamente teñen ingresos procedentes das tarifas. As tarifas se fundiron como consecuencia do decreto de alarma do confinamento domiciliario e a tal efecto vamos a anticipar para compensar o 60% dos ingresos medios por vehículo quilómetro realizado neste período e o 20% dos ingresos medios por vehículo quilómetro non realizado, que serían gastos fixos. E tamén compensamos contratos de transporte con compensacións de obriga de servicio público, é dicir, estas empresas sí teñen, dado que están obrigadas, teñen compensacións directas da comunidade autónoma. Pero é certo que, como non tiveron viaxeiros, pois tamén terá unha compensación adicional a través deste anticipo. Como digo, este anticipo de 3,6 millóns de euros se une a outro anticipo que xa fixemos fai uns meses de 2,4 millóns de euros. En total, Galicia está anticipando o sector 6 millóns de euros, de un total de 25 que esperemos se ingrese na Facenda autonómica durante este ano. De acordo co Boletín Oficial do Estado, non se vai ingresar ata o mes de decembro. E, por tanto, salimos ao rescate, por menos, das necesidades máis perentorias do transporte interurbano en Galicia e dos seus traballadores e das súas empresas. Outros dos temas de carácter económico. Vamos a seguir insistindo na innovación e na ciencia. Distribuímos 18 millóns de euros para insistir na digitalización, no fomento de actividades económicas sostibles e na investigación na loita contra o COVID-19. Con estes 18 millóns de euros que poñemos agora a disposición na Axenda Galega de Innovación, período 2014-2020, o investimento en innovación do sector público crece un 15% no período. Probablemente sexa un dos períodos da historia da comunidade autónoma con maior incremento presupuestario no que a innovación pública se refire. Por unha parte, pois, o Consello dá luz verde á cuarta edición do programa de Fábrica Intelixente cun orzamento de 15 millóns de euros que pretende mobilizar 49 millóns de euros en total. As axudas, mediante concorrencia competitiva, se publicarán nos vindeiros días, dirixidas a empresas industriais de calquera tamaño, cun centro de traballo permanente en Galicia e que se desenvolva un proxecto individual ou en colaboración cunha ou varias empresas ou cun ou varios centros de coñecemento radicados en Galicia. Se apoiará tanto a proxectos de I+D como de innovación en materia de procesos de organización e a intensidade de axuda poderá estar entre un 15 e un 80%.
O investimento mínimo exixible será de 2 millóns de euros e ata un máximo de 30 millóns de euros. Por suposto que pode haber un investimento superior. O que decimos é que o exixible son 2 millóns e nós chegaremos ata 30 millóns de euros a efectos de computar a axuda definitiva. Se trata de fomentar a colaboración entre empresas grandes e pemes e entre empresas e organismos de investigación galegos e se incluyen nos criterios de valoración do Pacto Verde Europeo. Os proxectos terán unha duración mínima de 3 anualidades e se marcan dentro da aposta da Xunta de Galicia por impulsar un novo modelo industrial baseado na innovación. Segundo o balance dos últimos anos, pois isto puxémoslo en marcha no ano 2016, a Fábrica Intelixente. Concedimos 52 millóns de euros a 15 proxectos, beneficiando a 26 empresas e mobilizando 218 millóns de euros. Según o ranking que facilita a Consellería de Industria, somos a primeira comunidade autónoma de España neste proxecto de Fábrica Intelixente, tanto en cuantías como en investimento público e privado. Estamos falando de 218 millóns de euros neste proxecto de Fábrica Intelixente. Segunda decisión. Tomamos a decisión de financiar todos, digo todos, os proxectos de investigación en relación coa COVID que foron seleccionados polo Instituto Carlos III e que non obtiveron financiamento do Goberno Central. Por tanto, todos os investigadores que están traballando en Galicia, que presentaron proxectos en relación coa COVID, todos os que foron seleccionados finalistas no Instituto Carlos III terán o 100% do financiamento por parte da comunidade autónoma. Se trata de que todos os expertos, hai uns 20 proxectos científicos que obtiveron carácter de finalista na convocatoria nacional do Instituto Carlos III, pois que podan ter financiamento 100% da Xunta de Galicia. Son 20 proxectos que quedaron dentro dos 1.400 que se presentaron. Lamentablemente, supoño que o Goberno Central non tería diñeiro adecuado ou suficiente, os deixou fora do financiamento, pero foron seleccionados e nós queremos que estén dentro do financiamento con fondos da comunidade autónoma. O que se pretende é mellorar o tratamento de enfermedades, o diagnóstico, o manexo clínico. Na selección dos proxectos se tivo en conta a excelencia científico-técnica, o seu impacto desde o punto de vista de investigación, e a convocatoria que vamos a publicar nas vindeiras semanas contempla pagamentos anticipados de ata o 100% e non precisará presentación de garantías. Tanto, isto é unha decisión absolutamente potente do Goberno porque entendemos que calquer tipo de investigación en Galicia en relación coa COVID debe de ser cuberto por parte da comunidade autónoma, polo menos aqueles proxectos que están seleccionados a nivel nacional dentro da competencia que houbo fai uns meses convocada polo Goberno Central. Bueno, seguimos axudando, pois, na crise sanitaria os que queren innovar desde o punto de vista empresarial e os que queren investigar desde o punto de vista científico e desde o punto de vista asistencial. E, por último, como lles decía, vamos a iniciar unha experiencia porque necesitamos prepararnos ante unha pandemia que ven moi dura e que está cuestionando o noso modelo de convivencia e tamén o noso modelo económico e social. Os brotes que se están producindo nas últimas semanas en España son moi importantes en canto ao número de afectados. De momento, aínda que hai un incomprensible desconexión entre o sistema de información nacional e o sistema de información das comunidades autónomas, non podemos valorar, porque hai, insisto, unha contradición enorme en os hospitalizados que algunhas comunidades autónomas notifican e que despois non se rexistran no sistema unificado do Ministerio de Sanidade. De momento, digo, parece que o número de hospitalizados non é alarmante, pero o número de contagiados, por suposto, que está subindo de unha forma enorme. E, lamentablemente, vamos a ter que convivir co virus e vamos a ter que convivir cos contagios. Temos que protexer a población vulnerable, sin dúbida, pero o que é evidente é que o virus está circulando por España xa sin límites territoriais, provinciais ou municipais.
O número de persoas que se comunican son exponencial e, por tanto, temos que seguir traballando ao respecto. Recordarán que fai unha semana recomendábamos non superar 25 persoas as reunións privadas. E recordarán tamén que fai unha semana declaramos obligatorio que as persoas que cheguen a Galicia, tanto galegos como non galegos, que procedan de territorios con alta incidencia epidemiolóxica, comuniquen o seu domicilio. Nada máis que isto. Eu quero agradecer ás persoas que o están facendo. No primeiro día se inscribiron 29.000 persoas. No primeiro día de entrada en vigor desta norma. 10.500 vascos e 6.500 catalanes. Se inscribiron, insisto, nas primeiras 24 horas en que se abriu esta obriga para velar pola saúde das persoas que chegan, xa sexan galegos ou xa sexan de outros lugares, e tamén pola saúde pública en xeral da comunidade autónoma. E o agradecemos, sin ninguna dúbida, de forma explícita a estes 29.000 que se inscribiron o primeiro día. Pois ben, hoxe vamos a seguir traballando, porque se houbera un aplicativo único en Europa, pois evidentemente isto sería máis sinxelo. Se houbera un aplicativo único en España, pois isto sería tamén máis sinxelo. Pero como non hai ningún nin outro, pois nós, desde o punto de vista tecnolóxico, o noso sistema de historia clínica electrónica nos permite, tamén desde o punto de vista tecnolóxico, ensayar cun aplicativo. Se trata de unha PAS, de un aplicativo, o sistema PAS COVID, unha aplicación que se poderá descargar nos dispositivos móviles e que permitirá, en base aos datos do Servicio Galego de Saúde, unha serie de información. Primeira, identificar o nivel de risco transmisor da persona fronte ao COVID-19. E, en segundo lugar, facilitar a xeración de alertas aos contactos indicados polo usuario en caso de dar positivo nunha proba PCR. Quero reiterar que esta aplicación é voluntaria. Por tanto, ningunha obrigación para descargar este aplicativo en ningún teléfono móvil da comunidade autónoma. Eso sí, sendo voluntaria, poderá ser descargada por calquer cidadán que se atope en Galicia, tanto residente como viaxeiro. A previsión é publicar a orde na que se determina o marco regulatorio, espero que na próxima semana, e, a continuación, iniciamos unha experiencia piloto, por tanto, non estará operativa no mes de agosto, en ningún caso. Vamos a utilizar o mes de agosto para facer unha experiencia piloto. Vamos a aplicarlo nun grupo reducido de persoas durante este mes e a partir de setembro ou sucesivos seguiremos falando co Goberno de España, seguiremos vendo a oportunidade de ampliar ou non este aplicativo e decidiremos, por tanto, que facemos con el. Pero hai que ensayalo. Que nos pode dar este aplicativo, insisto, voluntario e cunha experiencia piloto? A persoa que descarga a aplicación poderá optar por identificarse ou por permanecer anónima. Si se identifica, empleando o sistema de identificación seguro chave 365, o que lle permite acceder a todas as funcionalidades da PAS COVID. Ou, se non se identifica, pode escoller un perfil anónimo, en cuxo caso a app lle proporcionará información xeral e consellos sobre a situación da pandemia. Por tanto, ten dúas modalidades. Eu quero que se saiba quen son, quero identificarme, entón ten máis utilidade, ou pola contra, eu non quero identificarme, pero me quero baixar a app para ter información en tempo real de calquer acontecemento, de calquer decisión, de calquera noticia, de calquer recomendación que aprobe o Servicio Galego de Saúde. Hai outras funcionalidades. A PAS COVID tamén servirá de canle de comunicación entre o Sistema Público de Saúde e os cidadáns con información sobre novidades e evolución da pandemia, zonas de risco, datos, indicadores xerais e por concello, recursos e servicios dispoñibles, recomendacións, como digo, información sobre protocolos de protección, seguridade aplicables en cada momento e lugar. Isto é o que comentaba de contido informativo. A información será personalizada, no caso dos perfis identificados, insisto, ou será local para aqueles usuarios que activen voluntariamente a xeolocalización. Se, ademais deso, está activo a xeolocalización, lóxicamente, e hai algunha información local no lugar onde este o usuario de esa app, lle entraría unha información específica localizada para ter máis información específica.
Pode haber novas funcionalidades en seguintes versións desta app. Estáse a traballar en novas liñas que poderían incorporar en seguintes fases e que permitirán incrementar as funcionalidades nas seguintes versións, como a coordinación coa aplicación estatal Radar COVID. Esta aplicación estatal identifica contactos detectados automáticamente pola app mediante a aplicación de tecnoloxías de proximidade. Isto é un aplicativo que está utilizándose, creo que como experiencia piloto por parte do Goberno Central, creo que son en Canarias. Por tanto, este aplicativo noso, no caso de que o activemos, se entendería e falaría coa aplicación estatal Radar COVID. E, por tanto, queremos estar, no caso de que o Goberno Central amplíe este aplicativo, queremos estar xa en tempo real, poder entrar automáticamente con o noso aplicativo neste sistema paraguas nacional. Tampouco o Goberno Central neste momento ten autorizado este aplicativo e só está utilizando como experiencia piloto, creo que no arquipélago das Canarias. Ademais, por exemplo, novas modalidades que podía ter, pois se está a traballar para que o cidadán poda registrar na aplicación PasCovid o establecemento no que estivo a través do código QR. Se unha persoa entra nunha cafetería, nun restaurante, pasa, mete no aplicativo ese código e no caso de que a Administración identificase algún positivo ou contagio no local, activaría unha alarma a todos aqueles usuarios que teñen este aplicativo e que activaron ese QR. E, por tanto, terían información de que nese local se detectaron un positivo e lle daría información para que el saiba que no local onde estivo pois había un positivo ou máis positivos ou efectos de que podan notificar, sendo notificado el previamente, de contacto. Bueno, estas son cuestións, insisto, que estamos ensayando, que vamos a facer unha experiencia piloto, que creemos que o futuro vai a ir por aí e que pensamos que se a vacina non chega a tempo, e a tempo me refiro antes de final de ano, temos que convivir con sistemas de protección da saúde, que poden ser voluntarios, miraremos posteriormente cal é a comunidade científica que nos propón, que propón os países da Unión Europea, pero que inevitablemente temos que estar preparados para utilizar as tecnoloxías ao máximo, eso sí, mantendo a protección de datos. Algúnas delas, maioritariamente, me imagino que serán voluntarias, salvo en algúns casos concretos, pero Galicia non pode quedar descolgada de estas solucións. Como digo, nós vamos a utilizar isto como unha experiencia piloto. Hai unha controversia, incluso no Goberno Central, sobre este aplicativo que se puxo en práctica como experiencia piloto en Canarias. Bueno, nós pensamos que hai que ser prudentes en relación a este asunto, pero que non podemos simplemente esperar a que outros actúen. Vamos a actuar e a partir de outono decidiremos se este aplicativo se generaliza. Insisto, tería un carácter voluntario, é moi importante este tema, e o nivel de identificación sería un nivel que o propio usuario decidiría. Se o usuario decide registrarse, pois no momento en que este usuario se registra, automáticamente que pon os seus datos a disposición do sistema sanitario. Se o usuario non decide registrarse, pois entón recibiría información, pero non teríamos esos datos. Evidentemente que ten aspectos positivos, sin dúbida, sobre todo para aquelas persoas máis vulnerables ou aquelas persoas que teñan un nivel de mobilidade moi alto polo seu traballo ou polo seu ocio. Nos parece que pode ser útil para todos e especialmente para eles. Mais nada, isto é todo. Muchísimas grazas. David Ferreiro para COPE Galicia. A min gustaríame saber se hai algunha novidade no caso dos xogadores do Fuenlabrada e que opinión ten vostede de todo o acontecido? Eu quero recordar que a pasada semana informamos de que a Consellería de Sanidade abría unha información reservada previa para estudar a situación que se abriu
pola crise sanitaria do traslado de xogadores do Fuenlabrada á cidade da Coruña, xogadores que deran positivo, e polo conxunto do equipo que tiñan que estar como contactos estreitos pois no seu domicilio, cousa que as dúas cousas se incumpliron. Pasou unha semana, neste momento, polo que me pasan da Consellería de Sanidade, xa dispoñemos de información suficiente sobre os feitos acontecidos e sobre a identificación das persoas ou institucións que, na nosa opinión, son responsables. En primer lugar, debemos de resaltar a gravidade dos feitos investigados. Estamos falando de unhos feitos graves, desde o punto de vista de saúde pública, moi graves. Estamos falando de incumplimento sistemático dos protocolos deportivos e sanitarios xerais existentes na propia normativa sanitaria de España, na propia normativa sanitaria da Comunidade Autónoma no ámbito da loita contra a pandemia. Ademais, este incumplimento grave, o que supuxo é unha situación moi difícil hacia o hotel onde se atopan o equipo de fútbol, e tamén un claro risco para a saúde pública e unha alarma social na cidade da Coruña. E, por tanto, tamén afecta, sin ninguna dúbida, a credibilidade e a marca Galicia como unha marca de seguridade. Estos son datos constatados. En este momento, como me pasa na Consellería de Sanidade, é que acordamos ou acordou o instructor finalizar a información reservada previa e o instructor estima procedente a iniciación dun procedimento sancionador. Por tanto, se abre un procedimento sancionador por incumplimento grave de protocolos sanitarios. De acordo con esta información, o instructor entende que hai indicios suficientes para a apertura dun procedimento sancionador por incumprimento da normativa sanitaria e produción de un risco para a saúde pública contra, en primer lugar, o Club de Fútbol de Fuenlabrada e contra a Liga Profesional. A xuízo do instructor, hai unha doble responsabilidade do Club de Fútbol e da Liga Profesional. Entendemos, por suposto, o dereito á presunción de inocencia que teñen estas dúas institucións, pero, na opinión do instructor, está claro que hai un indicio de responsabilidade grave tanto para o Club de Fútbol como a Liga Profesional de Fútbol. Esperamos que o inicio do procedimento sancionador sexa notificado nos próximos días e, a partir de aí, pois empezará, digamos, o período de alegacións, o período correspondente. Pero o que está claro é que a decisión é dar por finalizada a información previa e iniciar un procedimento sancionador contra a Liga de Fútbol Profesional e o Club de Fútbol Fuenlabrada por incumplimento grave de protocolos sanitarios de saúde pública. E a partir de aquí, pois seguiremos co procedimento non de información pública, sino sancionador. Eu teño dúas preguntas. Quería preguntar, hai juristas que cuestionan a legalidade da orden da Xunta que obliga aos viaxeiros, a xente que veña de fora, a registrar os seus datos. Quería saber se teme algún tipo de recurso neste sentido. E tamén lle quería preguntar, hai tanto pais como os sindicatos, profesores, hasta os concellos están en contra do protocolo de inicio do curso escolar. Contempla a Xunta algunha mellora neste protocolo, modificacións? Bien, en relación coa primeira cuestión, que era se se cuestionaba ou non se cuestionaba a legalidade das decisións en materia de protección de saúde pública no ámbito da pandemia, pero, en primer lugar, evidente que o que temos é que respetar a opinión dos profesionais do dereito, os profesores ou os xuristas que evaluaron a decisión que adoptamos. Leín con moita atención o que se publicou hoxe no Faro de Vigo. Hai profesores que entenden que hai dudas ao respecto e outros profesores que entenden que se pode axustar a dereito. En primeiro lugar, quero dicirlle que esta norma foi visada pola Asesoría Xurídica Xeral da Xunta de Galicia. Primeira consideración. Non hai ningunha disposición que dictemos no Diario Oficial de Galicia
que afecte a terceiros que non teña o viso da asesoría xurídica. En segundo lugar, esta norma foi proposta polo Comité Clínico do Servicio Galego de Saúde e, por tanto, ten o amparo de un comité clínico con nomes e apelidos, de médicos, especialistas, médicos de familia comunitaria e tamén, por suposto, de personal de enfermería. Quero facer referencia, en primeiro lugar, que estamos desenvolvendo unha lei orgánica. E, por tanto, entendemos que a Lei Orgánica de 1986, a Lei 386 de Medidas Especiais en Materia de Saúde Pública, prevé de forma concreta o obxecto de protexer a saúde pública e prever a súa perda ou deterioro que as autoridades sanitarias podan dictar e adoptar medidas necesarias cando así o exixen razóns sanitarias. Por tanto, entendemos que temos o respaldo de unha lei orgánica e, adicionalmente, tamén da Lei 1486 Xeral de Sanidade, que tamén establece a posibilidade de que as autoridades sanitarias poidan adoptar medidas preventivas cando o consideren pertinente. Por tanto, o núcleo xurídico onde baseamos a legalidade da orden é nada máis e nada menos de unha lei orgánica e de unha Lei Xeral de Sanidade. Creo que son dúas leyes importantísimas no elenco normativo do país. A primeira, unha lei orgánica que, despois da Constitución, é a maior xerarquía normativa que pode ter o ordenamento xurídico español, e, en segundo lugar, unha lei xeral de sanidade que, como o seu propio nome indica, pois concreta as normas en relación á sanidade. En relación coa protección de datos, está claro que a propia orden establece que se eliminan os datos os 28 días naturais de chegada a Galicia. Por tanto, esos datos se borran. En segundo lugar, queda claro que esos datos solamente se poden utilizar con fins sanitarios de saúde pública. E terceiro, a propia orden establece que se habrá de utilizar esos datos de acordo coa Lei de Protección de Datos. Por conseguinte, nos parece que unha cuestión suficientemente clara. O cual non quere decir que nos gustaría ter unha modificación e ampliación da Lei Orgánica de Saúde Pública, como vemos pedindo desde fai moito tempo, para que non haxa dúbidas ao respecto. Todas as dúbidas son razonables, pero nós nos sentimos xurídicamente amparados por unha lei orgánica e por a Lei Xeral de Sanidade na comunidade autónoma. Pero comprenderá, se vostedes collen outros pronunciamentos de outros profesionais do dereito, eu recordo tamén en algún medio de comunicación pois que algún deles discutía se se podía ou non se podía suspender as eleccións autonómicas. Por tanto, en dereito caben moitas interpretacións, pero por criterios de saúde pública suspendimos as eleccións autonómicas. E por criterios de saúde pública, nós agora lle pedimos ás persoas que se identifiquen. Mire, eu o sábado pola mañá, en canto chegue da Rioja, me teño que identificar. E teño que dicir que veño de un territorio que ten unha porcentaxe de contagio 3,5 veces superior ao que ten Galicia. E teño que cumplir esa obriga. E, de feito, 29.000 persoas entenderon perfectamente e se registraron o primeiro día. Non hai ninguna dúbida que cando un vai nun avión, para entrar nun país tes que decir onde te aloxas, por decisión dese país, sin entrar en criterios de pandemia. E cando un falla unha ficha, un check-in nun hotel, ten que dicir cal é o seu domicilio, o seu DNI e o seu teléfono. Me sorprende que para esas cuestións non haxa dúbidas, e, sin embargo, haxa dúbidas durante unha pandemia para ter localizadas a persoas, en principio para os galegos e os viaxeiros. Por tanto, non é para nada estigmatizar ningún viaxeiro, porque tamén os galegos temos a obriga de plantexalo. E en relación co curso escolar, nós vamos a seguir traballando co curso escolar. O que está claro é que estamos nunha pandemia, e que temos un protocolo no Ministerio de Educación, e esos protocolos os temos que trasladar ao Goberno ás administracións docentes. E ese protocolo está supervisado pola Consellería de Sanidade e polo Comité Clínico. E do mesmo xeito que temos un protocolo para as guarderías, un protocolo para os centros de día, un protocolo para as residencias dos maiores. Temos un protocolo feito con características similares para os centros docentes. E estou convencido que temos que seguir profundizando na confianza e na obriga que temos todos para que a vida familiar e a conciliación se podan
reactivar a partir de setembro é o dereito constitucional de todos os rapaces a recibir ensinanza obligatoria no Estado español, en este caso na comunidade autónoma. Pode haber tensións ao respecto por maiores gastos nos concellos? Nós tamén os temos. Sin dúbida, lle podo asegurar, moitísimos. Os concellos teñen que negociar co goberno central esos gastos, igual que as comunidades autónomas o estamos facendo. E supoño que os estarán negociando. Pero nós o que intentamos é cumplir protocolos que están refrendados a nivel estatal e protocolos que están refrendados a nivel autonómico. E pido, pois, compromiso e realismo a todos os operadores educativos, porque hai un dereito constitucional que é o dereito á educación. E ese dereito temos que protexer e implementar. Si eu quería preguntarlle por as noticias dunha posible compra dun grupo británico das plantas da Alcoa, que parece que está interesados nas plantas de San Cibrao de aluminio e de alumínia. Cal é a valoración da Xunta? Non sei se ten coñecemento desta posibilidade de compra. Vamos a ver, nós estamos nunha situación, insisto, levamos xa meses con esta situación e cada día que pasa estamos peor. Quedan 5 días para que máis de 600 traballadores perdan o seu posto de traballo de forma directa, máis as empresas auxiliares e o impacto que supón isto na Mariña Lucense. Quedan 5 días para que remate o prazo de negociación dos expedientes de regulación de emprego. Esta mañá, antes do Consello da Xunta, volvín a remitir unha carta ao presidente do Goberno, onde claramente lle volvín a propoñer que de forma inmediata concrete unha tarifa eléctrica atendendo as alegacións feitas polas comunidades de Galicia, de Cantabria e de Asturias e facilitando ou ben que Alcoa siga operando a fábrica ou ben que Alcoa venda esa fábrica. En o caso de que nos próximos 5 días o Goberno siga desatendendo a necesidade de establecer unha tarifa que faga competitiva a produción de aluminio primario en España, que faga unha intervención temporal de esa factoría para que esa factoría teña unos meses ata que poda ser vendida ou poda ser reactivada o seu funcionamento en función dunha tarifa concreta. Sin tarifa eléctrica non hai futuro no sector de aluminio. Con tarifa eléctrica, xa sexa Alcoa ou un comprador, teremos posibilidades de que a fábrica siga operando e os empregados sigan tendo o seu posto de traballo. Pasaron máis de 48 horas desde que se celebrou a última mesa, onde fomos chamados, desde facía tempo non éramos chamados, pero fomos chamados e acudimos, por suposto, co Goberno Central, e o Goberno Central se comprometeu a poñer en contacto a multinacional Alcoa cun posible investidor. Pois estamos esperanzados en que pode haber un posible comprador de Alcoa, pero estou convencido que o comprador vai a pedir exactamente o mismo que pode pedir o vendedor, que haxa unha tarifa eléctrica concreta para poder operar e para poder manter operativo esos postos de traballo. Por tanto, é preciso comenzar a explorar canto antes ese novo camiño de un posible comprador, pero para iso, insisto, necesitamos 3 cousas. A primeira, unha tarifa concreta para que o comprador ou o vendedor teñan a seguridade de que esa venta é unha venta que pode proseguir os empregos. En segundo lugar, que o ERE se pare, non podemos admitir o expediente de regulación de emprego. Alcoa ten que parar o ERE se o Goberno aproba esa tarifa e, por suposto, sentarse co posible comprador e que a Xunta de Galicia se poña a disposición do posible comprador para facilitar aquelo que entra dentro das posibilidades de modernización da compañía que poda facilitar a comunidade autónoma. Por conseguinte, estamos nunha situación límite, e temos que actuar. Non podemos seguir mirando para outro lado ou botándolle a culpa á empresa ou a outro operador. Non. Sin tarifa eléctrica non hai viabilidade para Alcoa. Con tarifa eléctrica todo é posible. É posible un comprador e é posible un plan de modernización
da fábrica no que a Xunta se comprometa e é posible, por suposto, manter os postos de traballo e a produción de aluminio primario en Galicia. Sí, Alex Vázquez para el diario.es. Eu quería insistir no tema que sacaba antes a compañeira do curso escolar. Quería preguntar se a Xunta vai dar algunha alternativa para as familias que non van poder disfrutar dos servizos de comedor e de madrugadores, xa que as AMPAs da provincia de Pontevedra, sobre todo, anunciaron que non se van poder facer cargo destes como consecuencia do protocolo anticovid da Xunta. E despois, por outro lado, quería preguntar se a Xunta de Galicia, a raíz dos últimos brotes que está habendo na comunidade, está en situación de ordenar nalgún momento un segundo confinamento. Moitas gracias. Vamos a ver, eu volvo a reiterar, o protocolo é un protocolo moi minucioso, máis de 90 páxinas, e probablemente sexa o protocolo máis completo dos sistemas educativos en España. Ese protocolo está supervisado polas autoridades sanitarias. Reitero, as mismas autoridades que fixeron o protocolo son as que fixeron os protocolos de todo, da escola primaria, das escolas infantiles, dos centros de día, das residencias da terceira idade. Todos están cumplindo o protocolo. Por conseguinte, creo que todos temos que é unha incomodidade, por suposto, que supón máis esforzo tamén, que eso supón máis precaución para os profesores e os alumnos tamén. Pero esa precaución nas aulas vai a ser moitísimo superior ás precaucións que despois se teñen na vida ordinaria, nos recreos, empezando polos recreos, e, por suposto, na vida de lecer e na vida de ocio ordinario. Galicia a Comunidade Autónoma ten 434 comedores escolares e en todos eles se vai a cumplir o protocolo. Hai unha serie de AMPAs que van a cumplir o protocolo en provincias completas. A pregunta é por que nunhas provincias se pode cumplir o protocolo e noutra non se pode cumplir o mesmo protocolo? Creo que esa pregunta convén reflexionala antes de pensar que o protocolo está mal feito, é un protocolo inadecuado, é un protocolo inasumible. Por tanto, eu o que pido é que as comedores escolares que xestionan os concellos, que xestionan as AMPAs e que xestiona a Comunidade Autónoma se cumpla, porque está en risco, evidentemente, a saúde da xente. Nos lamentamos, en fin, esa ameaza que nos enteramos por parte desas AMPAs, pero, en fin, non lle oculto a nosa sorpresa de que haxa AMPAs noutras provincias que están dispostas a facer ese esforzo e que haxa outras que non estén dispostas a facer o esforzo. Vamos a seguir traballando para ver si poñemos un baño de realismo a todos. O curso escolar ten que empezar. En Galicia o curso escolar non vai a quedar pola Administración Educativa, sin dúbida. Bueno. Bos días. Dúas cuestións. Unha é relacionada precisamente co protocolo establecido para a información dos turistas que cheguen a Galicia. Quería preguntar se informaron a Portugal deste protocolo, porque hubo bastante malestar. Onte se transmitiu a través dos medios de comunicación, varias institucións tamén mostraron o seu malestar. Quería saber se informaron previamente ou como solventaron isto, porque, efectivamente, hai moita conexión fronteiriza que se podía ver afectada. Onte xa saliu o director xeral, pero, quería saber se hubo unha comunicación oficial, digamos. E unha segunda cuestión, onte os veciños de San Cristóbal en Monterrey, onde está tendo lugar este voraz incendio, criticaban sobre todo a descoordinación que había do operativo e sobre todo o tema dos desbroces, que non se está desbrozando. Quería preguntar se ten a Xunta constancia de que hai problemas nos operativos e sobre todo como está o sistema do desbroce, porque efectivamente logo durante a pandemia non se pudo desbrozar, pero despois sí, e como está esta situación, porque co calor que temos e cos moitos dos incendios provocados tamén, pois sin estar desbrozado isto é unha epidemia, non? Gracias. Ben, vamos a ver, en relación co protocolo
de notificación de todas as persoas que entremos en Galicia provintes de territorios que teñen 3,5 veces superior a incidencia epidemiolóxica que no país, é un protocolo feito para todos, sin dúbida. O que pasou en Portugal, onte nos lo comunicou o embaixador, é unha proposta que estamos estudando de forma inmediata que se faga unha discriminación por rexións portuguesas. Porque, efectivamente, no norte de Portugal a incidencia é menor que nas zonas de Lisboa ou outras zonas similares. A mí me parece razonable. El plantexaba que do mesmo xeito que se fai en España unha diferenciación por comunidades autónomas que se faga con Portugal. Nós nos puxemos en contacto co Ministerio de Saúde portugués para coñecer cal eran os datos. Bueno, evidentemente todo o mundo ten moitísima presión neste momento e non obtivemos resposta. A reunión se nos deu para o día 6 de agosto. Bueno, nos non podíamos esperar ata o 6 de agosto, pero onte o embaixador xa nos deu os datos da rexión norte e onte xa establecimos a disposición do Secretario de Estado de Saúde portugués para que nos certifiquen cales son os datos da rexión norte co obxecto de que podamos facer unha discriminación e se están por debaixo do 3,5, por suposto non sería necesario notificalo. Eu estou a favor desa proposta que fixo o embaixador portugués en nome do Goberno de Portugal por moitísimas razóns. Hai unha razón fundamental. Primeiro, porque somos unha comunidade transfronteriza de unha enorme penetración diaria. Segundo, porque somos unha eurorrexión. O criterio que nos mantemos é que ante a mesma situación epidemiolóxica debe ter o mesmo trato epidemiolóxico. O problema que había era que para eso necesitamos unha explicitación e unha garantía de un goberno de que hai unha rexión que os seus datos epidemiolóxicos son distintos á media do país. Pero eu son optimista en relación a este asunto. Onte nos pasamos os teléfonos o Consello de Sanidade se puxo a disposición, igual que eu, do propio embaixador, do propio Secretario de Estado de Sanidade portuguesa, polo que lle pedín ao Consello de Sanidade que se puxera en contacto para ver como podemos, de alguna forma, armar esa diferenciación e podemos ter datos en tempo real da rexión norte de Portugal co obxecto de non ter esa notificación. Pero xa lle digo, vamos, o noso interés o máximo, a nosa relación con Portugal é óptima, a nosa interlocución co goberno portugués sempre é unha interlocución no senso da amizade e así yo notificamos a varios alcaldes que se interesaron alcaldes da rexión norte que se interesaron por esta situación. Probablemente deberíamos de ter actuado de unha forma máis incisiva, probablemente. Deberíamos de que nos deran datos da rexión norte, probablemente. Pero o certo verdade é que, como non tiñamos datos oficiais, pois tomamos a decisión de que abranguera o todo o país. Ben, sobre a situación dos incendios, en primeiro lugar, quero agradecer a todo o personal de extinción dos lumes desta tempada complexa, porque vostede, efectivamente, decía con razón que desde o 14 de marzo hasta o 20 e pico de xuño a xente non pudo sair da casa. E, por tanto, os desbroces non se puderon facer como se viñan facendo en outros anos. En todo caso, o que ardeu aquí non son zonas perimetrais, en algúns casos excepcionais sí, pero o que ardeu mayoritariamente son zonas, lamentablemente, que eran obxecto de concentración parcelaria. Por tanto, concentracións parcelarias abandonadas, o cual nos debe de facer reflexionar ao respecto. O lume se registrou no Concello de Cualedro, efectivamente na parroquia de San Millao. Hubo aproximadamente 1000 hectáreas agrícolas e algunhas delas forestais. Permanece todavía activo, aínda que entendemos que o perímetro do lume está controlado. E, por tanto, entendemos, salvo problemas esta tarde, entendemos que debería de ir remitindo este lume. Medios, 12 helicópteros e 12 avións, 19 botobombas, 54 brigadas, 18 axentes, 6 palas, creo que fala ben dos medios que puxamos ali. Este lume está sendo investigado, pero o que xa me transmite o Conselleiro de Medio Rural é que, como mínimo, xa se detectaron 2 focos.
E estamos, ademais, nunha zona onde hai unha intencionalidade evidente. Acabamos de finalizar un gran lume no Concello de Monterrey a semana pasada. Varios se registraron nas zonas perimetrais e nos concellos adyacentes. Por exemplo, en Viana do Bolo, pois 5 focos en Viana do Bolo, algúns lumes en horas tardías, non que os medios aéreos non poden traballar. Ben, sabemos perfectamente o que pasa, e eu quero facer un chamamento a todos os galegos para que ese número de teléfono, o 900-815-085, este dentro dos seus compromisos como cidadáns e, por tanto, calquer movimento sospeitoso que avisen. Hai 90 personas neste momento que están sendo investigadas pola policía, 90 presuntos incendiarios que neste momento están sendo seguidos pola policía porque pensamos que teñen responsabilidade en distintos lumes. E sabemos perfectamente que os lumes están localizados en determinadas parroquias, e se facemos a historia, Cualedo de Monterrey, Oimbra, Berín, saben moito de lumes. E é imposible que sempre arda nos mesmos concellos se non hai quen os prenda. E que ardan con diferencias de días en concellos limítrofes. A cuestión é pillar a esos incendiarios que están poñendo en risco as vidas e o patrimonio dos seus vecinos. Bueno, pois moitísimas gracias. Bos días, presidente, perdón. Perdón. Sí, bueno, quería retomar primeiro a pregunta do compañero del diario.es que preguntaba si plantexaba a Xunta algún endurecemento e se é posible, se ten encaixe legal no caso de Perdón, sí, de que rebrotes. non contestei, sí. Bueno, para recordarlo. E, por outro lado, vostede mencionou que previsiblemente sería este último Consello da Xunta en funcións. Arranca a legislatura a semana que ven, o viernes que ven. Quería preguntarlle neste sentido, nunha parte máis política, se vostedes xa ten decidido votar a Miguel Santalices para a presidencia do Parlamento, e nunha parte máis vinculado co Goberno, si o teito de gasto nesta ocasión vai a ser presentado en setembro por parte do novo Goberno ou vai a ser xa deseñado polo actual en funcións, vinculado precisamente co que dicía vostede, que no marco estatal non hai orzamento e se está pendente disto. Gracias. Moi ben, bueno, perdón ao seu compañero de diario.es. Nós non temos neste momento, non lle podo asegurar que vamos a facer nos próximos 2 días, pero neste momento non temos previsto confinar ningún territorio en Galicia. En segundo lugar, para confinar un territorio hai que ter evidentes criterios epidemiolóxicos xustificados. En tercer lugar, a pesar de que podamos confinalo, eso queda supeditado a autorización xudicial e hai distintas sentencias de determinados tribunales no resto de España que ás veces deixan sin efecto determinadas decisións das autoridades de saúde pública. Pero, en fin, por facelo corto, con os 260 casos activos, unha persona na UCI e novos hospitalizados, con unha porcentaxe de novos contagios por 100.000 habitantes de 6,8 frente ao 51 de España, comprenderá que neste momento Galicia non prevé confinamento. Pero, se tuviéramos que facelo, o faríamos. O fixemos durante o período electoral con menos porcentaxe de infectados por 100.000 habitantes nos últimos 14, nos últimos 7, nos últimos 3, que outros lugares de España onde non se fixeron confinamentos. Nós somos partidarios, cando temos problemas, de actuar de forma inmediata e non deixalo para que o problema agrande ou se amplíe. En relación con os nomeamentos, na mesa, os que lle corresponden ao grupo parlamentario maioritario, pois o grupo parlamentario ten que tomar esa decisión. Eu darei a miña opinión como diputado do grupo e como presidente do grupo, pero, como é natural, quen corresponde na mesa as persoas que formen nesa mesa en representación do grupo maioritario, pois lle corresponderá a este grupo parlamentario tomar decisións e se someterá a voto. En relación co teito de gasto, bueno, eu intentei dicir ao principio que neste momento non temos ninguna información. Ninguna información. Absolutamente. É a primeira vez, polo menos que eu recorde, nos 11 anos longos que levo aquí, que no mes de xullo
prácticamente xa a días de empezar o mes de agosto, non temos ningunha información para facer as contas públicas. E é unha das cuestións que vou a trasladar mañá á conferencia de presidentes. E en función da información que nos dean nesa conferencia de presidentes, pois lle poderei contestar a súa pregunta, pero neste momento nin temos previsión de déficit, nin cuantías a conta que vamos a recibir para o presuposto 2021, nin regla de gasto. Non temos nada. Estamos a cegas nas contas públicas de toda España. Comprenderán que é unha situación inédita. Vamos a ver se mañá temos algunha información, porque, insisto, estamos nunha pandemia con enorme impacto económico e non ter política presupuestaria no mes de agosto é algo que inaudito, na miña opinión, por parte dun dos países máis afectados pola crise económica como é España. Pero esta é a situación na que estamos neste momento. Bueno, pois espero seguir vendos a todos vostedes en canto reactivemos o goberno a partir das sesións parlamentarias que teñan lugar no mes de agosto e semanas seguintes. Moitísimas grazas.